Carpintería metálica JM, fabricación e colocación de portas automáticas en aluminio, ferro e aceiro inoxidable, basculantes seccionais, corredeiras e persianas metálicas e de aluminio. Facemos tamén reixas, balcóns e tellados en chapa, paneis sillantes para tellados e fachadas. Visítanos na nosa exposición sábados e días de feira de 10 a 1 ou chámanos ao 678 50 3227. Pide o teu presuposto sen compromiso. Carpintería metálica JM. Coidamos a calidade. As rapazas tamén queren xogar ao fútbol e a demanda dun nutrido grupo de nenas e mozas do municipio levou ao Chantada Atlético a tomar as rendas para a formación dun equipo. Adestrarán por vez primeira este mércores, tal e como nos contou o adestrador, que tamén o é do equipo masculino. Xa levábamos varios meses falando con un grupo de rapazas que estaban interesadas en que se volvera a facer un equipo femenino. Falaron con nós, falaron comigo, despois de unhas reunións ca directiva do Atlético Chantada, acordouse crear un equipo femenino que de momento só se van a dedicar a adestrar os mércores, empezan este mércores ás 7:30, disputar algún amistoso durante o ano. En principio vais empezar así, a ver como se van involucrando, como se van adaptando, e despois po ano xa veremos se de verdade se concreta o equipo ou non. Xa hai moitas rapazas inscritas? Sí, hai un grupo de rapazas, sobre 25 ou 30 me parece que son, que me dixeron que eran, de todas as edades, moi contentos, porque as rapazas teñan ganas de facer deporte, de dedicarse un pouco ao fútbol, nós con moita ilusión e con moitas gañas de que salga pa diante, claro. En todo caso, habería oco se algunha outra rapaza quere presentarse o mércores e incorporarse ao equipo? Sí, todas as rapazas de aquí de Chantada ou de fora de Chantada, dos pueblos alrededores, que queiran vir a entrenar, que sepan que o mércores ás 7:30 empezan a entrenar e calquera que queira pode vir, que estamos abertos a todo o mundo. A non salir a competición, non hai un número limitado de xogadores, entonces podemos ter máis ou menos todas as que podan vir a entrenar, Despois, po ano xa se tomarán as decisións que se teñan que tomar, pero de momento, que veñan a entrenar, divertirse e que aprendan, claro. A mesma disciplina co masculino pasa que só cambia o sexo dos xogadores, nada máis. Despois, todas as edades, sabemos que a partir de 12 anos, antes teñen que pasar polas categorías inferiores, pero a partir de 12 anos xa poden involucrarse no fútbol xa aficionado. Vamos estar eu e Diego Moure, moi contentos, eu xa teño a experiencia de estar un ano cun equipo femenino e outros moitos anos dedicado a este deporte, un reto novo e ilusionante para todos. Non é a primeira experiencia de fútbol feminino en Chantada. Non hai moito tempo a SD formara un equipo feminino que estivera competindo durante un ano e no que se implicara a directiva deste outro clube. Sabemos que hai unhas edades aí que entre 18 e 20, 22 anos, a xente ten que estudiar e marcha fora do pobo, entonces era complicado seguir entrenando e as rapazas eran todas máis ou menos dunha idade e, por eses motivos tuverase que desfacer o equipo, pero, ainda hai alguna que me pregunta moito pola calle se hai oportunidade de ir a entrenar, entonces eu animo a que veñan e participen todas.